A forma da folla e o resorte nunca o igualo exactamente á plantilla, xa que é fácil que falsee. Aquí prefiro ver como encaixa cada parte e ilas traballando pouco a pouco para que encaixe ben. Para iso, fago unha plantilla nun bloque de madeira, comprobo que coinciden e marco con trazador para que non se vaian borrando as liñas. Agora esta igual é a parte máis delicada, porque implica estar lixando e comprobando constantemente. Se te pasas, poderías botar a perder unha peza. Así que, a modiño e boa letra. Hai que conseguir a forma definitiva das dúas partes, resorte e folla. Teñen unha forma concreta no punto de pivote, onde se coloca o pasador, pero tamén ao largo da folla, xa que o fío non debe tocar o resorte. Vou vendo constantemente coa plantilla que as pezas encaixan, comprobo o funcionamento, primeiro folla, depois resorte. Este proceso implica estar revisando constantemente, sin apurar. Dependendo de como se tome, pode ser tanto estresante como relaxante.
E aí está. Vemos que funciona. Non toca fío con resorte, queda correctamente bloqueada, así que seguinte paso.